A Deputación financia a creación de 593 postos de traballo nos concellos este ano, con 6 millóns de euros de orzamento en 2021. Pel Concellos, o maior programa de creación de emprego municipal impulsado por unha administración local en Galicia, ofrecerá unha oportunidade laboral a predo de 600 persoas. A Deputación da Coruña publica hoxe no Boletín Oficial da Provincia a resolución de concesións de asudas do programa Pel Concellos que na anualidade 2021 destinará o dobre de fondos con respecto ás convocatorias de anos anteriores, chegando a 6 millóns de euros en asudas para a contratación de persoal para a execución de obras e servizos municipais dos 82 concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes. O presidente da Deputación, Valentín González Formoso, anunciou que, con estes fondos, os concellos crearán este ano un total de 593 empregos nun contexto socioeconómico especialmente difícil, marcado polas consecuencias da pandemia da COVID-19. O presidente sostivo que a creación de emprego e a protección social dos colectivos máis desfavorecidos son os dous objetivos principais do goberno provincial neste 2021 co obxectivo de contribuir á reactivación económica sen deixar a ninguén atrás. Grazas a este incremento de fondos propios da Deputación destinados a Pel Concellos, un total de 593 persoas desempregadas contarán con emprego relacionado co desenvolvemento de servizos municipais, que incluen os de mantemento de alumeado público, recollida de residuos, limpeza viaria, abastecemento de auga potable e redes de sumidoiros, melloras nos accesos a núcleos de poboación, pavimentación de vías públicas, mantemento de parques e sardins, tratamento de residuos, ademais dos mencionados anteriormente de protección da salubridade pública e mantemento e vigilancia de centros públicos de ensino. Así, nas ofertas de emprego dos concellos, a meirán de parte dos contratos contarán cunha duración de seis ou 7 meses, supoñendo alrededor do 40% do total de contratacións que se realizarán, seguidos das de duración superior a 7 meses con 30%, e das contratacións por 5 meses que supoñen o 13% do total. Estas contratacións que xa se están comezando a realizar deberán desenvolverse entre o período comprendido dende un de xaneiro ata o 31 de decembro de 2021. En canto ao reparto dos 6 millóns de euros Este realizouse en base a criterios subjetivos atendendo á porcentaxe resultante de dividir o número de persoas desempregadas no Concello entre o número de persoas desempregadas na totalidade dos 82 Concellos de menos de 20.000 habitantes. As asudas para a contratación oscilan entre 104.000 e 38.000 euros o dobre co ano pasado. Entre os Concellos que se beneficiarán destas asudas, máis cuantiosas está a pobra do Caramiñal e Rianxo.